Xa está aquí a campaña da Volta ao Cole. En total, case 300 comercios de toda a cidade participarán este ano nesta iniciativa, un proxecto que pretende premiar a fidelidade dos clientes e incentivar as compras nos establecementos pontevedreses. Ademais de como novidade, o Goberno municipal quiso estender esta proposta tamén aos barrios. Por primeira vez, o número de comercios que participan nesta campaña é cerca de 300 comercios. Especialmente quería destacar que son comercios non solamente do centro, senón que son comercios tamén dos barrios. Por primeira vez hai comercios de Monteporreiro, hai comercios do Burgo, hai comercios da Parda. Para mí é moi importante que a promoción do comercio local sexa máis que o comercio local do centro. Todas as persoas que merquen nos comercios adheridos a esta campaña entrarán no sorteo de 7 vales por valor de 100 euros para cansear por produtos. A iniciativa municipal desenvolverase do 1 ao 15 de setembro e nela participarán todo tipo de establecementos. A Volta ao Cole é un gasto extra do ano, pero vai máis alá do material escolar, dos libros, e que hai vestido, e que hai zapato, e que hai ópticas nesta lista, e que hai generalizado o comercio que participa. Os sorteos levaránse a cabo na Casa da Luz o vindeiro 24 de setembro. Para coñecer a lista de establecementos adheridos, na página web do Concello, a partir do luns, estará exposto un listado. Ademais, en cada un dos comercios que participan nesta campaña, estará tamén visible este cartel no escaparate.